A Xunta dá por rematada as obras de acondicionamento de toda a travesía urbana da AC 550, dende a zona da Barquiña ao centro da vila, na Alameda. A actuación cun orzamento de 1,5 millón de euros incluiu tamén a construción dunha nova rotonda no cruce ali existente, eliminando de paso un punto negro de circulación, no que se rexistraban un gran número de accidentes. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, visitaba esta mañá a zona para ver in situ o resultado da intervención, que incluiu, ademais da renovación da capa de rodaxe en todo o tramo, a redistribución do ancho da estrada, habilitando un itinerario peonil nunha das súas marxes, así como a renovación das beirarrúas e a reorganización dos aparcadoiros. Segundo ela, trátase dunha actuación importante que virá a mellorar a seguridade viaria na zona. Sustitúese unha intersección por unha glorieta co galo de garantir esa seguridade viaria necesaria e tamén establecese 1,3 km de unha senda nunha das marxes da estrada que se reforma, da AC 555 senda, que permite tamén ese desplazamento peonil, sostible, verde, que é outro dos hitos que ten esta consellería. Por suposto tamén a conservación e mantemento das nosas estradas. Como sempre digo, temos unha tarefa máis complicada, quizáis, que outras comunidades autónomas, pola nosa orografía e pola nosa dispersión territorial e polo feito de que só en nosas estradas autonómicas temos 5.500 kilómetros de estradas, pero niso a Xunta de Galicia, esta consellería, inviste anualmente máis de 50 millóns de euros. O alcalde Santiago Freire destacou tamén a actuación, que responde, segundo el, ao compromiso da Xunta co investimento no municipio. Freire aproveitou tamén a visita da conselleira para poñerlle deberes. Tamén queremos aproveitar a ocasión para trasladarlle á conselleira a necesidade de outras actuacións complementarias nesta mesma glorieta para seguir mellorando digamos, a regulación do tráfico na mesma e seguridade viaria e unha serie de actuacións que entendemos que son precisas para levar a cabo eses remates e para finalmente facer digamos, a transmisión da titularidade desta vía ao Concello. A titular de Planificación de Infraestructuras informaba tamén de outra actuación importante para o municipio, como é a construción do futuro centro de saúde. Segundo ela, as previsións pasan porque neste terceiro trimestre do ano poida saír a licitación a redacción do proxecto do novo dispensario.